Hola, boas noites, que tal, como estades, galusos, galusas, galuses, xente que nos ve por aquí, xente que nos ve por aquí dúas, por YouTube, que tal estades todos? Espero que ben. Boas noites a todos, que tal, Viegas, como andamos? Ben, hoxe, hola Diogo, que tal? Hoxe, por fin, imos desvelar como participar, hola trancallada, como participar no concurso dos fofiños. Así que, tad atentos porque hoxe xa poderedes ver o que tedes que facer para concursar. Bien. Ai, cuánta xente! Hola a todos, que tal? Galusios, galusos, toda Galusia inteira. Estou pixelada? Non me digas. Vaya, me cae. Bueno, é igual. Nada, é que hai uns problemas aquí de conexión, pero nada, a ver si furrula todo ben. Bueno, en fin, nada, imos saludar a Marcia e logo xa vos imos contando o que temos para hoxe. Marcia, hola! Que Olá, boa tal? noite. Boa noite, Olá como a todos. andamos? Bem, obrigada. E tu também? Todo ben, si. Pois nada, e que tal a túa semana? Foi complicada. Si, Foi de muito trabalho. Eu não sei se aí também está tanto frio como está aqui, mas aqui está moito, horrível. Horrível. moito. E neve, já neva numa data de sítios em Portugal. Aquí tamén estamos todos, está media Galicia nevada, fai moito frío, bueno. Tu eches que ir a cubrir moitas noticias sobre o tempo, sobre a neve? Não, porque Non não foches neva á aqui perto do neve? Porto e portanto não me deixaram ir para a neve, não é? Eu Ah, gostava, mas não me xa, deixaram. Não, estive bueno. a acompanhar o caso a semana passada, o tal julgamento da corrupção, Como que estuveches? mas um caso de corrupção de Ah, políticos, aqueles problemas normais, né? si. Pronto, que durou até hoje. Portanto, acho que a partir de hoje já para um bocadinho. E até no fim de semana fui assistir a uma coisa muito gira em Bragança, perto da fronteira com a Espanha, É que se chama A loucura. Matança do Porco. Eu não sei se vocês aí têm essa tradição. A matanza, si, en Sim. decembro. Pronto. Em Gimonde, que é uma pequena aldeia de Bragança, eles Si. fazem isto há muitos anos, todos os anos, e foi este fim de semana. E então eu fui lá com a minha mãe e é muito giro. E fiquei curiosa para saber se vocês também tinham a mesma tradição ou não. Pois aquí, xa che digo, hai a matanza do porco, pero en decembro. Así que agora, non sei, bueno, é no tempo de frío, ten que ser cando fai frío, cando vai frío. Sim, sim. Entón, E estava supoño muito que, frio. claro, agora é cando máis frío está facendo, verdad? Entón, pois, supoño que dará igual un mes que outro, pero vaya que sí, que sí. Pois moi ben, Ana. pois sabes que igual eu vou a neve mañá, igual mañá vexo neve. Ah, quer, também Sí, vou contigo. ven, podes vir. Porque resulta que esta semana, bueno, nós temos varios concursos, no Digo Cho eu, estamos indo a visitar os finalistas dos nosos concursos, estamos indo a escolas, estamos indo bueno, a gravar tamén con cantantes que participaron nun concurso dunha canción e tal. Xusto un dos finalistas, unha das escolas finalistas, é de fora de Galicia, é de León. Entón, xa que imos ir ata Cacabelos, que está en León, pois dixemos, pois vamos aproveitar de gravar máis cousas. E creo que imos pasar por sitios onde nevou ou vai nevar, así que, por favor, que este todo blanco cando pasemos por aí, porque me quero rebozar na neve. Vais levar o Quero andar a bigotinho? rebolos. Como? Vais levar o bigotinho? No, o A digochiño non, mascote? porque o digochiño ten cole, non pode faltar. Non pode faltar á clase. A ver, en que sitios de Portugal nevou, Marcia? Olha, nevou a norte, nevou em Bragança, nevou no distrito de Viseu, que é o sítio onde eu pertenço, onde está a minha família, nevou muito perto da terra da minha avó, que é uma pequena cidade chamada Vila Nova de Paiva, e também em Castro Daire, que é a terra do meu avô. Mas principalmente na Serra da Estrela, que é a nossa maior serra, não sei se conheces. Sí, Onde temos nunca fun, pero sí que
16, sí. Mas aquilo lá ainda esteve mal, porque esteve muito vento e ainda houve um telhado que ficou estragado. Não foi muito lado. Pronto. E eles dizem que hoje e amanhã ainda é assim malzinho e depois deve começar a melhorar o tempo. Sendo que hoje eu já apanhei sol aqui ao pé do Porto, à tarde. Fui fazer uma reportagem e já apanhei um bocadinho de sol, mas continua muito frio. Pois. Claro, o perfecto para min sería que estuera todo nevado, pero que E non com estea sol. e con sol, e que non estea nevando, así non pasas tanto frío, non te mollas, porque ao final estar na neve estás te mollando igual. E nada, é perfecto, maravilloso para rebozarse na E neve, que é aí o que na quero facer eu. Galiza? Em que zonas é que Aquí en neva? Galicia, a ver, neva nas zonas de montaña, non sei exactamente en que sitios, si alguén no chat nos empeza a dicir os sitios nos que nevou, pois xeñal, pero bueno, en Santiago xa che adianto que non. Eu aquí non vin nada de neve, pero sí que nevou na zona de onde son eu, por Verín, polos arredores, ali Na sí que ponte, sim. hai montaña, sí que nevou. E logo por Lugo tamén, pero non sei os sitios exactos, a verdad. Aqui fecharam Eh, escolas, fecharam sí, estradas. é que é perigoso, andar cos coches e sobre todo o transporte escolar e todo isto é perigoso. En Manzaneda, Penatrevinca, Xerés, Invernadoiro... Bueno, sí, todos os sitios estes de montaña, como dicía. Moi ben. Pois... E sabes esquiar? Não, mas eu tenho medo. Sei fazer Ah, surf e já me disseram que sei fazer surf, que esquiar se calhar não é assim tão difícil, mas tenho um bocadinho de medo. Tu sabes? pois... Non, eu nin unha cousa nin a outra. Surf na miña vida. O sea, nunca... Não! Nunca Non! digas não. Nunca. Tens medo Pero, da água? no, pero digo que nunca Ah, fixen eu deso. Eu auga a tope. A tope ca praia, co mar e con todo, pero nunca naide me ensinou a facer surf. pronto. Quando vieres cá ter comigo, vamos fazer uma aula de surf. Vale, É o genial. desafio. E de esquiar tampouco. O sea, de todas as veces que fun a neve nunca fun a esquiar, sempre estuve pa ver a neve, o máximo, o máis parecido que fixen foron dúas cousas. Unha, tirarme nun trineo, non digas Uhum. trineo. Sabes como se dice trineo en galego? Não, Correctamente. não. Zorra. Tens de repetir. Zorra. Sorra. Sorra. Em português, no nosso português, é trenó. É mais parecido. Sí. Sí. Sorra. Pois tireime nunha zorra, iso é o máis parecido que fixen na neve a esquiar, que non ten nada que ver, pero bueno, é E num divertido. saco do lixo? Tamén, Aqueles sí, sacos de plástico. o que sexa, sí. O que pasa é que pode resbalar e logo igual mollas o cu, pero bueno. Tamén fixen unha cousa, bueno, é que isto hasta me dá vergonza contalo. Bueno, a ver. Quen sexa de Ourense coñecerá Pazolandia, porque mítico Pazolandia que Isso é o quê? pois Pazolandia é un sitio que habilitan no Nadal, nas vacacións de Nadal en Ourense, para, bueno, como un sitio de atraccións, de parque temático de atraccións. Entonces é nun pabellón, ou non me acordo onde era, nun Pazo dos Deportes, ou non sei que era. Entón, pois había así como, bueno, para que os nenos pasaran o Nadal. Eu sempre iba con meu irmão a Pazolandia. E teño dúas experiencias traumáticas con Pazolandia. Unha que está relacionada con isto, é que agora voume acordado, claro, está relacionada ca neve, e era que había unha atracción que simulaba que esquiabas, pero evidentemente non había neve, entón o que había era unha alfombra sobre a que te deslizabas. Bueno, pois eu era moi pequeniña, eu xa estaba lista, estaba con todo posto, tal, lista para tirarme. E cando me vin ali dixen, non me tiro, e creo que non me tirei. Creo, iso é o que me acordo. E despois tamén teño outra experiencia traumática de Pazolandia, a ver, que pasaba super ben, pero ahora estou acordando do feo solo. Que había como un sitio do terror e salir dali chorando tamén. O sea que, fatal.
pero nada, solo eso, do resto a tope, xenial, o mellor Nadal da historia sempre, bueno, unha risa sempre ali en Pazolandia, pero nesas dúas ocasións, pois, pasei un pouco mal. E vocês também têm pistas de patinagem? Em Oriental também tinham a pista de gelo. Pistas de xeo, ves, esquís en neve, claro, por algo me daba medo a min. Como me vai tirar eu por ali? Como me vai tirar eu por ali? Por unha alfombra. É que é unha alfombra, literalmente, espera, neve... Ui, é que non me dá tempo a lelos todos. Neve é algo que non ocorre todos os días en Portugal. A estancia de esquí da Serra da Estrela é quase unha estancia a brincar. Se é para ir mesmo a neve, mellor ir a Serra Nevada ou a Andorra. Porque eles fabricam a neve na estancia de esqui da Serra da Estrela. Muitas vezes. E, por exemplo, normalmente quando os nevões são muito grandes, a estância tem que fechar. É um contrassenso, não é? Mas... Claro, porque está preparada para... Está preparada para a neve, mas não muita neve. Que forte! Mas é uma atração. Este fim de semana vamos ter a serra cheia de gente. É sempre assim, sempre que neva na serra, as famílias, as crianças. Xa, claro. A ver, é que é moi bonito, é divertido, si sabes. Pero, si, en Manzaneda tamén, si. É que eu en Manzaneda, mira que son de cerca, bueno, cerca, son eu da provincia, pero nunca estuve en Manzaneda nevando, nunca fui a Manzaneda en época de neve, sempre fui en algún outro momento. Non, así que... Vale a pena molhar nesses dias. Vale a pena... ver assim os floquinhos. Sí. Aquí en Pernambuco, Brasil, só soube dun ou 2 episodios de granizo. É que claro... Bueno, o granizo estuve pensando, o granizo é outra historia, que o granizo... Vin outro día, onte, creo que foi un story de Pablo Meixo, un tiktoker, que gravaba o granizo e dicía aquí está, granizando, a neve dos pobres. Fixo moita gracia. Será... Ai, que non se pode dicir granizo en galego. Que me estás contando? Como é? Sarabia. Sarabia en galego e granizo en portugués e en español. Vaya. Bueno, pois está ben. Que máis? Pois nada, iso, que nunca esquiei. Se alguén me leva a esquiar, eu encantada. É máis, se o señor Cerretubegá mañá quere facer unha parada técnica entre grabación e grabación e facerme feliz e levarme a esquiar, eu sería a persoa máis feliz do mundo. E gravaría moito máis contento, digo xo eu. Vamos todos ficar atentos ao teu Instagram amanhã. Só para ter a certeza que foste à neve. Ojalá me vexades nos stories revolcándome pola neve. Oxalá. Levamos unha zorra e tirámonos unha zorra. Vale, pero prométemo, por favor. Pois sí. Bueno, yo digo chiño xa terei que levar un TikTok na neve, por suposto, eso ni no dubidedes. O digo chiño levarei no outro momento, porque, claro, el ten cole. Estiven con el o luns, porque fixemos as grabacións que nos tocaban, pero o resto de días el ten que ir ao cole a aprender. A ver que nos din por aquí. Hola desde Brasilia, capital do Brasil, acá nen xove, moito menos neve. Claro, xa imagino. Ali sempre fai bo tempo, non? É que eu, claro, como nunca estuve ali, pero temoslle que preguntar, volvo a recordar o concurso dos fofiños. Cando empecemos a traer por aquí a todos os fofiños, que nos conten todo como é en Brasil. Recordade que hoxe explicaremos como concursar, vale? Así que, se eres brasileiro ou brasileira, eres fofiño ou fofiña, este é o teu concurso. Que máis nos puñan por aí? O digo, chiño ten moito pelo, certamente sobrevive ao tempo xelado. Claro, o malo vai ser no brao, vámoslo ter que esquilar como as ovellas. Pois sí. No Brasil é que é verán, claro. Pero ainda que sea inverno, ali fai calor tamén. Non? Ou non? Estou me inventando.
A mí sona-me que ali sempre fai calor. Não sei, vamos ter que recorrer ao chat. Eu acho que há zonas em que não tens muito, muito frio o ano todo. É que eu non sei se é polas películas ou polo que é, que teño así o concepto de que en Brasil sempre está bo tempo. Esther, segues pixelada, entra e sae da aplicación e que quede Marxe falando no chat. Ai, vale, veño agora, sítio moito. Até Pecho já. todo, a ver se vou pechar o directo. Pecho. Bueno, eu pecho. Ata ahora. Até já. Vamos já ver o que é que temos no chat. Eu vou então pedir às pessoas que estão no Brasil que nos digam onde estão e como é que está o tempo aí. Se está muito calor, se não está muito calor. Já percebemos que em Portugal e na Galiza está muito frio. E muita neve também. Portanto, vamos já ver quem é que temos aí connosco. Interior do Brasil com 31 graus. Meu Deus, podiam mandar assim uns raizinhos de sol aqui para o Porto, porque aqui está muito, muito frio. Vamos ver se já conseguimos ter a Esté de volta. Bem-vinda de volta. Estou mellor ou non? A mim pareces melhor. É que... Deixa-me ver. É que houve bueno, hai un problema. Igual é que nevou aquí cerca. Hai un problema en toda a TVG ca conexión. Están a solucionando. Deronme unha solución temporal, pero pensei que iba a estar mellor, pero non. Pois non teño nada. Para mim estás fazer. melhor. Não sei. Sim? Sim. Bem, pois nada. Pois pronto, já tivemos a ver que no Brasil, há muitas zonas do Brasil onde é mesmo verão. Estão 28 graus, 31 graus. Temos aqui os nossos amigos do Brasil. É o momento de ir agora. Por que non cambiamos a dinámica do concurso? E vamos nós. Claro, en vez de que veña o brasileiro ou brasileira, imos nós. E así podemos coñecelos a todos. Saímos todos gañando. Acho que sim. Fazemos o concurso lá. Pois sí. Pois estaba ben, a verdad. No Nordeste o verão pode chegar aos 40 graus. Bueno, pois como Amberín, entón. É como aqui, pois, é isso. Na minha cidade também. Sí, sí. Pois nada, a ver... Ai, a nosa convidada surpresa. Imos co tema que nos toca. Espera, agora véseme mellor. É que agora xa me deixou de aparecer aquí unha cousa. Ou estou igual? Estou igual? Eu continuo a ver-te bem. Bueno, pois nada. Pois xa está. Ben, hoxe xa dixemos que temos moitas cousas, imos adiantar o do concurso dos fofiños, imos adiantar tamén, a verdad, imaxes en exclusiva do seguinte videoclip da canción do concurso de unha canción para Esther. E agora, de momento, temos unha convidada sorpresa que creo que para mí non vai ser tan sorpresa porque estou vendo aí en pequeniño e creo que sei quen é, pero vou facer como que non sei quen é, vale? Así que imos con ela. Que pase, Carla! Hola! Quero dicir unha cousa. Eu suspeitaba que ti ias saber quen son. Sí, sei quen é, sí. A ver, tampouco sei todo. Ai, eu estou em desvantagem! Acho mal? Estou em desvantagem total. Non. A min o que me dixo o señor CRTVG foi é sorpresa para dúas, pero, spoiler, eu coñezo, o sea, soame esta persoa de redes e demais, entón, pois, pero tampouco sei moito dela, entón, estamos, non te preocupes, Marcia, estamos en igualdade de oportunidades. Así que, nada, ben, Carla, que tal? Boas noites. Que tal? Boas noites, tardes para os brasileiros do chat. Eso. Vale, a mí o que se me comentou foi que te temos que entrevistar e que temos que adiviñar de onde és e de onde estás falando. E se nos contas máis cousas da tua vida, pois tamén estupendo, porque así é unha entrevista completa. Vale. Entón, para que non nos lo digas así e que se acabe o xogo, pois imos falar un pouquiño contigo. Entón, por exemplo, podemos che preguntar que estudaches, por exemplo, ou que estudas. Estudiei comunicación e tamén estudiei marketing digital e redes sociais. Entre moitas cousas, eso é como o principal. E onde é que estudaste?
Como que onde? Mira, Claro, estudiei en Liceo... Non, estudiei en Latinoamérica e en España. A Sempre ver, é que isto. claro, temos que pensar que preguntas facer sin que sexa, sin que nos vai a desvelar a cuestión. A ver, Marcia, en que lingua fala? Que sotaque ten? Abrimos falar un pouco máis con Carla Carla, para... exato, fala um bocadinho mais comigo. A ver, contanos que fixeches hoxe para falar, simplemente para escoitarte. Pois hoxe a verdade é que non fixen moito, porque pasei toda a noite traballando e logo estiven descansando un rato pola mañán, dormín unha sesta e aquí estou. A verdade é que foi o día menos productivo da miña vida, máis ou menos. Bueno, xa foi productivo pola mañá. En que traballas? Son autónoma e traballo como social media manager, son community manager e tal, diseñadora gráfica, editora de vídeos e tal, o que sexa que atope pola internet, sabes? Carai, fichámola, vale, po noso equipo. Home, porfa. Vale, a ver, que máis? Estás en manga curta. Eso ten que ver coa temperatura do habitáculo onde estás ou do país no que estás? Do país. E está sol, isso é uma janela, não é? Entón Exacto. estás... Pronto, então temos que ir estás fora pesquisar. daqui. Temos que ir pesquisar onde é que está sol a esta hora. Nada, descartamos que estea en España e en Portugal porque está nevando. Entón, tú sabes esquiar, por certo, Carla? Non sei. Vale. Genial, únete ao meu club. Esquiar en alfombra, sabes? Non sei, esqueren, é moi probable que eu tente subir a calquer cacharro que deslízase só e non pase do medio metro. Eso podo aseguralo. Vale, ou pode ser que pases máis metros dos que contabas pasar, que o medo que eu teño é que me estampe. Eso pode pasar. Tamén. Como cando aprendes a andar na bicicleta, que comezas a darlle cada vez máis rápido, cando queres ver, está a túa nai a 70 kilómetros, sabes? E ti como... Eu creo que todos aprendemos a andar en bici así, no? A mí sempre me contan meus pais que tanto eu como o meu irmão que levábamos as rodiñas e que iba o meu pai detrás. E que hubo un día no que iba detrás el, pero xa sin rodiñas, e non o sabíamos. E entón foi así como aprendemos. Non sei vos, pero eu aprendín así. Non me caín. Así que... Eu non caín tampouco, pero sí que pasou iso de comenzar a darlle cada vez máis rápido e que meu pai quedara cada vez máis atrás. Eu como, que fago? É como se na autoescola, de repente, polo que sexa, o profesor, pois non, eu que sei, imagínate, non, é que non pode pasar que o profesor estea fora do coche, pero tú imagínate, que non tes experiencia ninguna e que estás aí dándolle pa diante, a tope. Non, estuve pensando, da bicicleta non fora así, da bicicleta era que aprendín cas rodiñas, logo quitaranmas e sempre iba alguén detrás de min. E houve un momento no que xa non era en plan, non nos estábamos dando conta, e aí é cando xa aprendías a andar. Bueno, en fin, que íbamos a centrarnos en Carla e non en outros temas que non vayan a conta agora. Carla, que pistas vale. é que... Ai, desculpa. Non, dalle. Que pistas é que nos podes dar sobre o sítio onde estás? Mira, o que vou dar unha pista é que a xente que estaba a dicir agora que fai moita calor en Brasil e tal, e vin por aí que dicían que fai 31 graus, 26, non sei que, teñolles un pouco de envexa e non estou tan lonxe. Vale, unha pregunta que non ten nada que ver con isto, pero que necesito que me resolva xa. Tocas o acordeón?
moi mal. Ademais, deste lado, Acordeão! que é super vello, entón soa super mal. Entón é máis de estar ali porque nada, que furrula como o cu, basicamente. Bueno, pero o caso é tocar. Botarlle unhas Xa. Vale, como eu creo que sei de onde és e non o vou dicir porque senón acaba o xogo, vouche facer preguntas en cuanto á lingua, porque aí é onde teño dúbidas, o tema da lingua, porque non entendo, o sea, vamos a ver. Cando aprendiches galego? Fai 2 anos ou así. Sol? Só. Sí. De escoitalo, e de lelo. E portugués sabes? Non. Debería, pero non sei. Aprendín no que vendría a ser la ESO, pero esquecín moito. Ah, vale. Que máis? Cantas linguas falas? 3. Galego, castelán e inglés. Exacto. Vale, ben. Carla aprendeu galego hai 2 anos e mirade como fala. Ves, é que estas cousas son as que molan pa xente que dice ai, é que non sei que, toma! Mas eu continuo sem perceber onde é que é o sotaque. A ver, recompilamos pistas. Ela sabe 3 linguas que tamén controlamos aquí, que son o galego, castelán e inglés. Ben, non está Na Europa. En Europa. Sabemos que agora mesmo ali é de día, porque está entrando luz e que vai calor. É que está cerca de Brasil, porque estaba dicindo que, no, que os do chat estaban comentando sobre Brasil e tal, vale. Pois esas son as pistas. Vale, Marcia, a quen entendes mellor, a min ou a ela? Depende, já houve alturas em que entendi melhor a Carla e outras em que entendi melhor a ti. Mas eu não Se vocês falarem muito depressa... Não, se falarem muito depressa é mais difícil para mim. Portanto, tenho que me esforçar mais para estar a tentar perceber o que é que vocês dizem. Vale, intentarei ir máis a modinho. Tu dime, Márcia. Carla, tens praia? Sí. Não sei onde estás. Ok. Temos praias moi bonitas. Alguns na América Latina. Porque o resto do mundo... Eu non me entendín. Alguns na América Latina. Ou no Sul da América, não? Sudamérica. Eu, como xa sei a resposta, vou seguir facendo preguntas que non teñen nada que ver. Cando foi... Bueno, estuve unha vez en Galicia. E se é así, cando? Estiven no 2020 e no 2021. En pandemia. Loca! Cheguei, non, é que flipa. Cheguei en febreiro do 2020. Oh, mesmo. Non podo creer. Non podo creer. E non conseguiste sair? Quedei ata outubro, volvín a Uruguai e fun outra vez en setembro do 2021 porque quedeime coas ganas, porque estiven 3 meses ali en plan, sabes? Vale, pois nada, agora imos tirar un aplauso porque nos acabas de decir de onde eres. Que dixen? Estiven a falar super lento todo o rato, en plan, coinao co que dis, sabes? Mira, non pasa nada, Mira, de verdad. Igual... Non pasa nada porque eu xa sabía. Porque o señor... Eu sei que ti xa sabías. Pero fíxome gracia porque no chat vin máis uruguais que Argentina é a primeira vez que non me din Argentina de primeira, sabes? Igual tamén te coñece o chat, ou que? Pode ser? Non sei, non vin nomes coñecidos no chat. Ah, bueno. Mira, vouche dicir, bueno, vale, queda presentada Carla, é de Uruguai e sabe falar galego. Agora imos adentrarnos na súa historia, porque a verdade é que a mí interésame bastante sabela. Eu vouche dicir de que te conozco. Eu coñézote de que faz memes nas redes sociais, de programas da TVG. Entón, eu coñézote diso.
Non sei se... Mola, gústame que me coñezan por iso. Gustache a referencia. Non sei se Marcia entendeu que son memes, non sei como se dice... Sí, é igual, exatamente igual. En portugués, sí? Vale, Sí, vale. igual. Pois iso, que a min soábame porque de ver en Twitter, sobre todo, pero xa fai tempo, xa fai moito que non vexo nada teu. Pero iso... Estou tranquila no Twitter. Vale. Bueno, pois agora sí queremos saber a tua historia de verdade, que serás algo máis que unha rapaza de Uruguai que fai memes en internet. Así que procede a contarnos a historia da tua vida, Carla. Por onde comezo? Pois sobre todo... Nací no 1992. Tamén! Ah, Bom ano! vale. Vale, nacites en Uruguai, non? Sí, son uruguaya. Vale, entón, a miña principal dúbida é cual é a túa relación con Galicia? Ninguna, literalmente. Foi raro, en verdade, deuse como paulatinamente, porque eu estaba por ir a Salamanca a facer un pequeno cursiño, e mentres estaba eu a organizar a viaxe e tal, din un libro... No, 2019. Vale. Viaxei en xaneiro do 2020. Pero durante o 2019, que estaba a planear a viaxe e tal, din cun libro, non sei como, que nunca lembro se o nome é Galicia en Montevideo ou Galicia en Uruguai, pero bueno, é o mesmo. Bueno, entón, ali había moitas historias de galegos que chegaron aquí fai moitos anos nas ondas de migración e contaban historias que o que eu atopei foran as historias dos bares máis míticos de Montevideo, que a maioría foron fundados por galegos. Entón comecei a interesarme nas historias dos galegos que chegaron aquí e un pouco tamén nos italianos, porque eu teño bisavós italianos. Entón, co tema dos inmigrantes e tal, dixen, a ver, se vou a Salamanca, teño que ir a Galicia. Entón, eu penso, vale, vou a Galicia, non sei quen, din coa canle de YouTube de Brais do Val, non sei como, non lembro, vale. E dai comecei a mirar o Malicia Noticias e logo comecei a facer memes. Esa historia. Sí. Así que a primeira referencia que tes tú sobre Galicia e o galego foi Brais do Val e o Malicia Noticias. Exacto. Vale, pois dame moita pena que non fora o digo eu, que queres que che diga. Pero bueno. Pero comenzaches logo. Bueno, claro, nos empezamos en xaneiro de 2020. Claro, bueno, e o Malicia en decembro. Pois aí estábamos. Aí. En decembro xa estaban feitos os primeiros capítulos, o que pasa é que non se publicaron. Bueno. Carlos, é difícil aprender galego? Non, para nada. A ver, eu teño facilidade coas linguas, pero de escoitalo, de mirar a tele, escoitar a radio, e logo no Twitter, que fixen amigos de Galicia, que son todos galegofalantes, comecei a intentar escribilo e a falar con eles, e nada, en poucos meses xa animeime a falalo. Entonces, vamos ao momento dramático. Chegas previo á cuarentena. Que pasou aí? Pois mira, eu a intención de unha estancia maravillosa e atopaches o confinamento. Cheguei a Santiago e pensei, mira si fagome un pouco a viva tal, busco traballo, quedo un par de meses porque mola moito, quedei como Galicia, sabes? E cando comenzo a buscar traballo, a pandemia di, non, nena, pa casa, non se pode. E pois comenzaran a chamarme meus pais e tal, que porque non volves, que volve, non sei que, non quero. Non quero. E pois, durante o confinamento, pois, nada, estiven existendo. Logo, traballei 2 meses e cando comenzara a segunda onda, dixe, no, mira, marcho e volvo cando este cousa mellor, sabes? Xa. Así que... Tami! Falando galego normativo.
Tami é amiga, Tami é brasileira, coñecina en Santiago. Ai, sí. Sí. E falo normativo porque aprendiron na TVG. Home. Entón, ibache preguntar eu, non volviches a Galicia? Volvín no 2021, pero estiven solamente un mes. No 2022 non puiden. Pero non estuveches sin pandemia, esa é a miña pregunta. No 2021 puiden facer moito, porque fun en outubro que estaba a cousa xa bastante tranquis. Entón, no 2021 saqueime as ganas de facer todo. Vale. Pois agora tens que volver e temos que coñecer. É o que hai, non hai outra opción. Mira, eu quero mudar a Portugal a máis tardar fin de ano. Así que... A sério? Sí. Por Para qué? onde? Bueno, a principal razón é porque en España migrar como latinoamericano con cidadanía latinoamericana é un pouco imposible, sabes? Mas en Portugal sí que podo facelo, o estar ao lado de Galicia é como perfeito, sabes? Claro. Dincho por aquí que xa eres galega. Xa... Para que zonas, se preguntaba Marcia, para que zonas che gustaría ir? Polo norte, non sei ben onde, pero polo norte, prefiro. O mais perto da Galiza possível. Exactamente. Carla o que quere é acabar conquistando toda a TVG. Eso é a súa intención. Sí, tamén. Facer todos os memes posibles. Pregunta aquí tamén. Este o meme, porque Arturo é o amuleto da boa sorte. Por qué? Porque non hai por qué. Vale. Marcia, Arturo é un presentador da TVG. Claro, é que Marcia ainda está aterrando no tema galego-Galicia TVG, entón temos que Sí, facendo referencias. É verdade, estiven mirando... Estive mirando o directo da semana pasada un pouco. Aí a primeira aparición de Marcia. Así que fan incondicional, eres moi ben, así me gusta. Estás ganando puntos, Carla. Non sei que decían por aquí que iba a destacar eu dun comentario, pero... Estavam a perguntar se falas portunhol. Iso. Non, pero non sei se sabíades, pero no norte de Uruguai, na fronteira con Brasil, fálase portuñol riverense, que é unha mistura das súas linguas pola proximidade. De feito, está en Wikipedia, ollo coa fontes, non Wikipedia, pero que é como unha cousa, non é en plan, sí, mira, lo falan misturado, non, senón que é o portuñol riverense de Uruguai. Pero eu estou no sur. Achas que vai ser mais difícil aprender português do que foi aprender galego? Sí, pero creo que foi porque o aprendira no cole, sabes? Eu, para aprender linguas así en plan, a gramática e tal, e esto é así, a mí non me queda, pero o mellor, se comenzo a falar con xente que fala portugués, sería moito máis doado para min. Eso era unha asignatura, o portugués ali en Uruguai era unha asignatura optativa, obrigatoria, era optativa? Non, obrigatoria. No colexo onde eu fun era obrigatoria. É que aquí piden portugués para traballar para moitísimas cousas polo tema de ter a Brasil ao lado. Claro. Pero entonces é o que che dicía, entendo que ainda que eso fora na túa escola é o habitual, non? Xa que logo na vida laboral che piden ter o portugués como idioma, supoño que o habitual é que haxa oportunidade de aprender portugués na escola. Sí, o tema é que eu non sei se na educación pública é obrigatoria ou optativa a materia, sabes? O curso. No meu caso, pero xa fai unha boa cantidade de anos que eu non vou a clase, que sí que era obrigatoria, pero, por exemplo, no tempo que iba a miña irmá, que ten 40 anos, era obrigatorio italiano, que xa me dirás ti, pa que queremos italiano aquí, non? Que o portugués é útil, pero italiano... Xa.
Buah, Carla, ui, que me poño nerviosa. Chama moita atención o acento que tes. Tes un acento moi, o sea, abrindo os vogais, Característico. pero que me pode chegar a recordar alguén de aquí. É dicir, colliches bastante ben o que é a fonética, sabes? Sí, creo que é polo... A ver, eu son autista, entón eu teño moitísima facilidade natural de imitar, sabes? Aínda que non sexa voluntario. Entón, eu non podo falar galego sen acento, porque aprendino con acento, non sei se se entende. Sí. De feito, eu vou, non sei, a Argentina un mes e volvo falando un pouco coa tonadiña deles. Logo estou aquí e xa se va. Pero pásame iso. Entón o galego quedoume veu co acento, así, no pack. Xa, pois eso é o ideal. Cando aprendemos unha lingua, o ideal é que aprendamos en pack, tanto a forma de falar como o propio acento. Preguntaba aí alguén despistado no chat que de onde eres. É de Uruguai, Carla. Xa vedes que fala a perfección o galego. Así que, segundo chamamento para que quen queira aprender galego, si se pode. E coñezo máis xente daqui que fala galego, Sí? Bueno, máis aló da xente das institucións galegas de Uruguai, que obviamente, pero tamén, por exemplo, amigas que están casadas cun galego ou amigas que estiveran en Galiza, logo volveran. Hai galegos falantes dando voltas por aquí, sí. Hai un galego na lúa, como se deite dicir. A mí o que non sei, sempre, non digo eu, sempre damos con xente, sempre acabamos entrevistando a xente que non ten nada que ver con Galicia, pero que transmite un orgullo grandísimo. Pasábame outro día falando con Cristina, a que fai con nos Código Choguat, que tú falas, a ver, en directo igual non se percibiu tanto, pero eu que pasei un día inteiro con ela falaba cunha ilusión, cun orgullo, e de verdad que lle interesaba estar vivindo aquí, incluso asentarse aquí, aprender a falar moito mellor o galego, e contigo vexo o mesmo, vexo que non é algo como, bueno, como que eu sei inglés, pero sei inglés para poder ir a según que sitios. Non, é que tú sabes galego porque te interesa saber galego e porque estás orgullosa do galego. Encanta. Sí, totalmente. De feito, eu teño miñas redes sociais persoais en castelán, onde está a miña familia e todo iso, pero ademais teño outras en galego, onde fago cousas todo en galego. Claro, porque a tua familia que che dice? É como se agora de repente eu empezo a compartir cousas escribindo en catalán. E dirame miña mãe, tú que faz? Eu creo que xa na miña familia ninguén se sorprende nada, sabes? Está moi ben, jolín, de verdade. Xente como a ti, Carla, é un moi bo exemplo para quen quere aprender linguas e, sobre todo, no noso caso, do caso do galego, que xente que iso desde tan lonxe, sin ninguna conexión con Galicia, volvo a repetir, que demostrades tanto orgullo que eu, de verdade, quero vos abrazar a todos. Esta quedou por Santiago, a Cruz de Santiago. Santiago de Compostela, non é? Bueno, non te creo, Mima. A ver, que nos di o señor CRTVA? Carla, imos pedirche algo que lle piden a Esther moito. Fala un pouco castelán a ver como é o acento. A ver, espera, porque tengo que cambiar el chip. Ahí. Está bien, ahí está. Así como hablo castellano. Non acredito. Que forte. Ai, mi Castellano de Uruguai. Que diferença. Estou flipando. Marcia, tú... A ver, falamos un pouco para ver se Marcia tamén te entende ben co teu acento e todo. O sea, ahora en castelán. Dale. Vamos a ver. Que máis nos code? A ver... por que che deu por facer memes? A miña pregunta son máis horas. Es que... En verdad no sé, es que a mí me gusta hacer reír y como tengo ya por la carrera el diseño gráfico y la edición de video y eso, es como, bueno, voy a usarlo para hacer reír y como la gente de la Vega lo que tiene es que son como muy copados, o sea, que se prenden en la broma,
Es muy divertido hacer memes con ustedes. É incrível. Buah, Mima, pareces outra persoa. É que non sei a voz. Exatamente, o tom de voz Sí, tes outra voz, totalmente tía. diferente. Pero Esther, hay que colocar distinto todo para hablar en galego y hablar en castellano. Eu, Se mira, tivesse ao hasta en telefone inglés. comigo, eu ia achar que Hasta- eram duas pessoas diferentes. Como? Como? Que sí, Imagina que estávamos a falar ao telefone em vez de eu te estar a ver. Eu ia achar que eram duas pessoas diferentes. Porque é pois muito sí. diferente mesmo. Poderías dobrar nunha película a máis dunha persoa con diferentes acentos porque non se notaría que tes a mesma voz. O sea, eu foi a mesma voz para falar galego, para falar castelán, hasta para falar inglés, en plan, Cristina, how are you? Son a mesma persoa, sabes? El poño o mesmo acento, o sea... Cuando dije que tenía que cambiar el chip era en serio. Ai, Mima, que forte. É que ahora vamos retomar a conversa en galego para seguir demostrando que sabes falar galego. Que cando a xente te, bueno, a xente, non sei se moita ou pouca, pero a xente que te coñeceu en Galicia, que che dicía? Como reaccionaba a isto? A que unha persoa de Uruguai estivese aprendendo galego e estivese tan interesada por nós? Bueno, é que a maioría foi como que estivo durante o proceso. Porque eu falaba castelán cando cheguei a Galicia, que comenzara a falar co todo o mundo ali. Pero sempre dicíndome en plan, no, pero que mola, porque axudas moito, conservar a lingua e tal. E iso foi o que a min gustoume, sabes? Porque dixen, oye, se podo meter un meu grao de area para mantelo galego vivo, pois non me costa nada. Logo sí que... É que eu estou alucinando contigo, de verdade. Eu estou alucinando. Sigue. Pero logo xa, a partir do 2021, que eu xa deixei de falar galego en Galicia, confundín a moita xente. Pasoume de estar de excursión polas Rías Baixas ou así. Por exemplo, eu non sabía pronunciar mexilóns, porque que pasa? En Uruguai é mexillones. Entón, o cambio do x, mátame, sabe? Como maquillaxe, maquillaje, un lío, vale? Entón, cando eu trabucábame con esas palabras, eu cambiaba o castelán, en plan, no, perdonad, que non soy de acá. E a xente en plan... Claro. Os argentinos e uruguayos non tenen problemas. Se a min facíanme isto en plan, a ver, podes dizer Sanxenxo? Sí, claro. Claro. Ai, buah, é que eu non acredito con isto. Eu estou alucinando agora mesmo. É que me dan ganas, mira, o día que eu sexa multimillonaria, si eso sucede, vou coller e facer un edificio que será a Casa de Galicia. E aí vai poder vir cada persoa como a ti que queira visitar Galicia, hospédase aí. Todo a nosa conta, de verdade. É que me dá unhas ganas de... Buah, que animalada, que animalada. Eu encantada de voltar cando sexa. De feito, foi durísimo para mí volver aquí, sabes? Sí. Eu truxen a verdadeira morriña, foi como, vale, que iso é a morriña. Aprendíchelo... Non sabes o que é a morriña, Marcia? Ter saudade da terra, a morriña pola terra. É unha palabra galega, moi galega. Carla, unha última pregunta. Se en vez de en Portugal te asentases en Galicia, cual é a túa zona favorita dos sitios que coñeces, vale? O que pasa é que eu viví sempre en Santiago, e mólame moito, pero Pontevedra gústame moitísimo tamén. Non coñezo nin Ourense ni Lugo, por certo, quedoume aí para a volta. Pois sempre é ben deixar algo para ter unha excusa para volver. Claro. Agora, falando totalmente en serio, en cuanto colles un billete de avión, xa nos estás mandando unha mensaxe, porque temos que coñecernos, o sea, fora coñas.
Avísame, Vale, vamos aviso, a aviso. aquí, ou ves tú aquí, tens que vir a tele, bueno, flipo colores, flipo. É que eu non sei como non te entrevistaron xa na TVG antes. Pero eu, O sea, a ver, eu era figuración no lugar no 2020. que dices? Mira, que isto pode seguir escalando, vale? Pode, pero que flipas, non? Espera, que íbamos a explicar a Marcia, porque Luar é un programa, o programa máis antigo, creo, que se está emitindo agora na Galega, que xa leva 30 anos en emisión, é como o programa referencia de Galicia, co presentador de referencia de Galicia, é un programa cultural, vale? Pois parece que Carla estivo de figurante nese programa, pero vamos a ver, desenvolve eso. É que eu... Como é que temos isso? Queremos ver isso? Eu tamén fui figuración no lugar no 2020, pois mira, igual cruzámonos moitas veces, Ángela. Vamos a ver, explica eso. Mira, que tamén a anécdota foi graciosa, porque cando eu chegar a Salamanca, que xa estaba en plan, que pasa se quedo en Galicia? Vin, onde foi? Bueno, non importa, estaba a buscar traballo e vexo un anuncio que pon en plan animador de público para programa de televisión da TVG. Eu así, tipo, como chamarme? Logo, pandemia, vale? En xuño, mandanme un correo electrónico en plan, lembras que fai moitísimos meses quería ser figurante? É para o lugar, queres vir? Eu como... Sí. Estive ata que volvín, ou seja, dende xuño ata outubro, de figuración no lugar. Logo, o ano pasado estive no Land Rover, facendo o que estou a facer agora, en plan, hola, soy uruguaya, que tal? En serio? Sí. Non sabía. O sea, E no Malicia Noticias, saíran non sei cantos vídeos meus, e memes meus, por suposto. E nunca te entrevistaron no Malicia? Carla, Non. e como é que é ser um meme quando fazes memes? O que é que sentiste quando percebeste que tinham feito um meme teu? Non sei, a min divérteme moitísimo facer memes de calquera cousa, vale? Entón, eu que dicía, o feito de que haxa está ben, que haxa... En Uruguai haxa, xente que eso, que siga a broma, que a xente do Twitter entende as coñas porque son como cousas de Galicia e tal, como, faiseme moi divertido. E logo, ver os meus memes, meus vídeos, meñas tonterías na TVG, que a min faime moita ilusión, sabes? Porque eu adoro a televisión e a radio, é unha cousa... A televisión, sabes? A televisión é unha cousa que a mí molame moitísimo, é unha das cousas que eu estudiei aquí no Uruguai fai anos. Entón, eu flipo cada vez que alguén da TVG me di, oye, mira, imos facer isto, como agora, sabes? Eu como... Ai, oxalá algunha vez, o sea, que poidas coñecer a TVG, en plan, onde traballamos nós, e coñecer o noso equipo, e oxalá traballar xuntas, que maravilla de persona, en serio. Para min sería unha fantasía, de verdade. Pero o nivel de fantasía que... É unha cousa que estaba O que é para pensando vocês agora... fantasia? É sonho? Sí, un soño. Sí, aí está. Sí, unha ilusión moi grande. Xusto agora cando dixeches o de... que dixeches televisión, e claro, eso será o máis complicado para ti distinguir o S e o C, que é algo que tamén lle pasará a Marcia, porque ela di Marcia, pero eu lería Marcia, por exemplo. Entón, a miña pregunta, Carla, é se para ti o máis complicado do galego será, en todo caso, escribilo. Porque cando falas, igual non eres consciente de todas as letras que estás pronunciando. Non é así? Non. De feito, escribilo faiseme moitísimo máis sinxelo, porque iso, eu teño a teoría de que os latinoamericanos temos máis erros de ortografía co tema da C, a S e a Z, porque pronunciamos todo igual, sabes? Entón, claro, confundo o momento de falar, pero non o momento de escribir. Xa, claro, ten sentido.
Mima, eu é que estou sen palabras, sinceramente. Aquí está un brasileiro apaixonado polo galego. Ole! Mima, vamos facer un equipazo que, mima, estamos formando unha tropa, non digo eu, que eu estou alucinando, de verdad. Estou moi contenta, estou sen palabras. É que, aparte que fuches figurante en lugar, pero é que estas... É que tiñas que facer como figurante, en plan, estabas ali solo, ou tiñas que interactuar. Tens que ser feliz, vale? O sea, tú... Estás sempre a sorrir. Tens que sorrir e bailar e aplaudir e tudo que sexa guai, porque hai que a xente vexa a tele e diga, jolín, eu quero estar aí, que envexa que teño, sabes? Bueno, iso. Pero é que ser feliz entón é o traballo perfecto para ti, porque é que eres unha persona chulísima, eres super feliz. Hai un gif que usamos en plan broma cos meus amigos, que é da gala do 25 de xullo do 2020, que estou eu en plan así, pero que pasa que estou coa mascarilla, entón non se nota, pero eu estaba como... Porque tengo 3 horas seguidas sendo feliz, igual é como un montón, sabes? Claro, igual é un punto que... Xa te entendo. Pois eu xusto estuve na gala esa, pero do ano seguinte, os 2 anos seguintes, do 21 e do 22. Cachis! No 2020 estaban Piñeiro, Noé Rei e Brais, do Val. É verdad. É galloso. Mi non. Home, claro. Sí. Buah, pois, de verdad, que maravilla. Decía aí alguén no chat que me acabei de... O sea, que me acabo de acordar que Esther precisa vir ao Brasil e tu vega paga. Por favor, queremos ser nós os que vayamos ali, así coñecémonos todos, porque senón aquí só pode vir unha persoa. É mellor ir eu. Esther o Brasil. Esther on tour por todo o mundo. A mí, mira, Esther polo mundo. Escoita, vou inventar un concurso que, bueno, eu creo que, vamos, acabo de ter unha idea brillante. Podemos habilitar un correo. Entón, que xente como Carla, que está en Uruguai e que sabe falar galego, pois xente que teña historias parecidas, que non las conte. Entón, eu collo unha furgoneta e vou por todos eses sitios. E onde non chega a furgoneta, vou un avión. Que che parece, señor Certubé? Eu creo que é brillante. Digo eu grabado para un ano e xa está. Eu creo que xa está feita. Ideata. Bueno, en fin, de verdade, que maravilla, Carla. Xente como a ti, bueno, aparte de que unha furgoneta é unha carriña en portugués. Que xente como a ti, que, bueno, que merece todo o que che veña na vida, porque eres chulísima, pero que ademais que eres un exemplo para moita xente, sobre todo en cuanto a tema de idioma e tema de esa paixón polo idioma e non ter prexuizos sobre as linguas. De verdade que a min que se me cae a baba o ver que xente de fora de aquí que fala de maneira tan positiva de nós, do galego e de Galicia. Así que, Carla, de verdad, espero esa mensaxe cando veñas para cá, porque temos unha reportaxe pendiente contigo, Vale, encantada. E mil grazas por estar hoxe connosco. Obrigada. Gracias a vos. Espera, onde te podemos atopar? Vamos che fazer publicidade. Dinos as túas redes. No Instagram e no Twitch, carla.gal, pero en plan con letras, carla.gal, sabes? Aí está, Tami, gracias Tami, tamén está a facer da miña manager. Espera, o sea, que ainda encima chamaste punto gal, é que non acredito. Eu, por favor, podelle dar un premio a esta persona, por favor. De verdad, bueno, simplemente maravillosa, Carla. Mil grazas, de verdade, todos a seguila e a seguir o seu exemplo. Que naide volva a decir que o galego é difícil. Veña. Gracias, bueno, Carla, un beixiño grande. Bueno, dime. Marcia, Esther, moito gusto. Espero que estemos en contacto, vale? Se quiseres alguma coisa de Portugal, depois diz. Sí, claro. Beijinhos, veña, falamos. Beijinhos. Bye. Chao.
Ai, Eu nunca na Márcia! vida, em 2 meses, vou estar a falar galego assim. Nunca na vida. Nin eu portugués, tranquila. Não, é um dom Buah, que cousa. incrível. Sí que é verdade que a min que me soaba, pero eu non coñecía a súa historia. É dicir, é algo como que, sí, sabía da existencia das súas redes, pero tampouco nunca indaguei máis en saber que era esta rapaza. Buah, flipo. Que cousa máis Incrível, chula. fogo, mesmo. Pois sí, pois sí. Bueno, imos continuar. Recordo, antes de continuar, que hoxe, antes de rematar o directo, imos desvelar, explicar como participar no concurso dos fofiños, así que xente do Brasil que nos estades vendo, quedádevos porque xa vos imos dicir como inscribirvos. Vale, pois agora teñamos un xogo, pero como estuvemos tanto tempo falando con Carla porque era maravillosa, pois vamos deixar, se che parece, Marcia, ese xogo para despois. E imos imos co noso seguinte convidado, que, pois, el é galego, pero tamén é bastante internacional. Agora explicaremos o porqué. Que pase, Dani? Hola, Hola! Olá! hola Que Esther, hola tal? Marcia. Como Moitas estás? grazas por convidarme aquí. Nada, grazas a ti. Ai, vexote super nítido, que ben. Sí, mellor, Que guai. verdade? Sí. Mellor que na proba. Sí. Moi ben, moi ben. Bueno, pois imos explicar quen é Dani Fontán, que quería dicir o apelido. Dani Fontán. Vale. Bueno, eres galego. Son de Mugardos. Pois contanos tú mellor a túa historia. De onde eres e que é o que andas argallando. Moi ben. Pois mira, son de Mugardos, nacín en Narón, levo toda a miña vida en Mugardos, no Seixo. Veño dun ambiente castelán parlante, vale? Para min foi un camiño comezar a falar galego, un proceso moi importante, sobre todo nos meus anos de adultez. Foi no instituto no que me decatei que tiña un problema, porque dábame moitísima vergoña falar galego. En determinado momento na universidade convertiuse nunha cuestión de orgullo. Quería ser quen de ler, de escribir en galego, quería facer os traballos en galego, estar orgulloso da miña identidade, unha identidade que sentía que en certo sentido non estaba roubada. Entón, comecei a falar galego e foi un proceso de anos pensar en galego e nada. O ano pasado comecei a argallar unha idea que tiña na cabeza. Quería que o galego chegara a máis xente. Pensei que había un sector moi importante que era un potencial neofalante, que eran os estranxeiros e as estranxeiras. Entón, argallei crear unha conta de Instagram e nada, tardei un ano en comezar a publicar, pero bueno, ao final comecei fai uns meses e a verdade é que está sendo toda a atención, as palabras que me está dedicando a xente, todo moi bonito, moi positivo. E o que é que Que tens ben, partilhado? que ben. Desculpa. Perdoa? Eu ia perguntar o que é que tens, que tipo de conteúdos é que tens partilhado. Imos velo agora nun anaquiño que fixen algunha captura para ensinar a conta, pero antes prefiro continuar un pouco ca entrevista, logo vemos a súa conta, vale, Marcia? E vemos así algunha palabriña e facemos algún xogo. Tamén che quería preguntar que tú estiveches fai pouquiño fora, non? Isto a xente ainda non o sabe, pero eu volvín fai 3 días. Na miña conta pon na descripción que estou vivindo en Finlandia e estiven todo o tempo da conta. Eu comecei a publicar 3 días antes de coller un avión e agora cheguei fai 3 días. Ainda non o sabe a xente, pero estou aquí xa, así. Bueno, pero a conta podes elevar igual dende aquí que dende ali, iso non é ningún problema. Tío, eu vou seguir publicando fotos de Finlandia que quedei enamorado. Claro, claro que sí. Gustaríame reflexionar sobre o que nos contaches da túa historia en relación co galego, porque eu creo que sobre todo cada vez máis xente se sentirá máis identificada contigo. Porque no digo eu sempre falamos da historia, da nosa historia ca lingua, e eu sempre digo que tuve a sorte de nacer nun sitio no que escoitaba bastante galego, é dicir, o galego era habitual, non? Pero hai xente como a ti, hai xente na que a que nunca lle falaron en galego
e que se xera como uns prexuízos, unha cousa cara ao galego que logo, como tú comentas, é difícil de quitar, non? Entón, supoño que moita xente se sentirá identificada e espero que axudes a moita xente para chegar ata onde estás tú agora tamén. Non sei se lle queres dar así algunha recomendación a alguén que nos estea vendo que se sinta igual que a ti. Sí, por suposto. A ver, o máis estereotípico é dicir, comeza simplemente a falalo, porque se non o falas, se non cometes erros, non vas a aprender deses erros e vas continuar tatexando, titubeando e sentíndote insegura ou inseguro. E isto non é positivo, únicamente mancaste a ti mesmo e acrecentas un complexo que a verdade non serve nada máis que para facerte infeliz. Entón, o que eu recomendaría é falalo. Non é doado. Eu non o fixen con 16 anos, eu estaba moi acomplexado. É un proceso. Hai que ir a modiño e hai que dar os pasos correctos, hai que rodearte de persoas que sabes que van te apoiar en lugar de tirar pedras contra o teu propio tellado. Non sei, simplemente hai que comezar. Ese é o meu Lanzarse. consello. Ese é o consello, lanzarse. A piscina, totalmente. Porque na piscina hai auga, porque hai xente que vai estar aí para axudar e que non se vai rir. Grazas a Deus, tamén hai xente que vai ser mezquina. A min escríbenme xente para contarme as súas experiencias a través da conta. Hai un par de persoas que tocaron o meu corazón porque compartiron como a xente se ríe, tantos estes estereotipos de se espailán, de se es unha persoa que non sabe falar ninguna lingua, inda que en realidad eres bilingüe, é absurdo. É moi bonito que a xente sinta que pode confiar nestas historias e eu tento axudar no que podo. Evidentemente hai un problema de fondo que é difícil de abordar ás veces, pero eu sinto-me moi privilexiado. A ver, en cuanto a ese pequeno grupo de xente que en vez de axudar fai todo o contrario, bueno, eu creo que eso pasa en todos os ámbitos da vida, o sea que si nos sirve de consuelo, sexa co idioma ou sexa con cualquera cousa, sempre vai haber alguén que tire pedras en vez de axudar, pero hai que asumilo e hai tamén que ter a personalidade que ti tiveches para seguir tirando para diante ainda así, o sea que moi ben pola túa parte. A personalidade que tardei un tempo en desenvolver, por outro lado, xa te digo, é un proceso. Eu pensar en galego, por exemplo, levoume anos e que fora un pouco máis fluida unha conversa tamén, pero é algo que tes que propoñerte a ti mesmo. Pero claro, pero todo é un proceso tamén na vida, o sea que e sobre todo en certas idades, entendo que igual con 15 anos é máis difícil que con 25. Que son idades máis complicadas. A nivel de prexuízos e complexos e todo eso. Sí, porque xa tes moitos complexos da túa vida diaria no instituto, dos teus pais, dos teus avós, están aí. O teu entorno está aí. Vai estar te xulgando toda a vida por todo, non só pola lingua, como moi ben dis. Pero é que hai que ignorar estas cousiñas. Porque senón... Claro que sí. Claro que sí, como todo na vida tamén atopas o teu lugar, supoño que tú, se fixeches ese gran cambio cando xa nunha etapa máis madura, máis adulta, é porque nese momento tamén estabas moi ben rodeado. Entón, eso é algo de agradecer, que inda que hai xente que non axuda, hai outra moita que a que tamén, pois, se hoxe estás onde estás tamén será por esa xente, vaya. Sí, por suposto. Cheguei á universidade e descubrín que anda, hai xente que fala galego noutras partes de Galicia e non pasa nada. E non pasa nada. E quería poder falar con eles na súa lingua. Non quería que eles acabaran, como sucede moitas veces, cambiando e adaptándose ao castelán pola nosa situación de diglosia. E isto pasaba sempre. Eu dixen, non, eu quero contestarlles en galego, perdón, ia dicir castelán, e quero que se sintan cómodos comigo, e quero sentirme cómodo con eles. Converteuse en algo moi importante para min. Sí. Pois
Pois todo tamén un orgullo que haxa xente como a ti e sobre todo para que sirvas de referente para outra moita xente que te poida coñecer ou polas túas redes ou se nos está vendo agora mesmo, así que estupendo. Esperad un segundiño, porque teño por aquí as esperade. Vale, imos ver a conta de Dani. Ai! A ver, aquí. Aquí. Vale, aí está. Vale, ese é o Instagram que levas, Galician for Beginners. Bueno, fixen aí unha captura simplemente para ver como é a conta, todo iso, para que a xente, se nos estades vendo, vos interesa que poidades seguir. E imos facer un pequeno xogo, porque estuvamos vendo que as túas publicacións pois son bastante fáciles no sentido de que acompañas visualmente a palabra. Entón, así é moito máis fácil de aprender. Entón, pois, collín así algunhas palabras, sobre todo para xogar con Marcia, a ver como se din esas palabras en portugués. Se din igual ou se hai outra maneira de dicilas. Collín así as máis, as que podo imaginar que igual teñen así máis gracia. Así que, imos a primeira. Cheminea. A chiminea. Ai, que por certo, que me molou moitísimo, Dani, que lle tes audio a estas palabras. Comecei agora en xaneiro, era algo que tiña super pendente, algo que me pedía moitísimo, vídeos, audios, o portugués, é algo que me pedía moitísimo. Estou tentando agora facelo, e a idea é amosar voces de toda Galicia. Estou comezando a poñerme en contacto coa xente. Que guai. Que ben, sí, señor. Pois nada. Marcia, contanos, como lle chamas a isto? Lareira. A chiminea é a lareira. Lareira, isso. Ben. Chaminé, quen dice eso? Não, chaminé é de onde... Chaminé em Portugal é por onde sai o fumo da lareira. Da lareira ou do fogão. Pero esta imagem... que se vê nos telhados. Isso é uma lareira. Para nós unha lareira... Claro, é que a lareira non é mesmo que a chiminea. Sí. O que é a lareira para vocês? Eu ia dicir, a lareira para nós penso que é únicamente a pedra onde estaría o lume descansando. Non sei. Para nós é tudo. Chaminé é o tubo que vai desde a lareira até à rua, para onde sai o fumo depois. Claro, pero para nós a chimenea... Sabe a história do Pai Natal? Sí. O Pai Natal desce pela chaminé. Pela chaminé, o Papá Noel. Vale. A ver, imos aclarar. Lareira en galego, pedra plana situada a pouca altura do chan onde se fai o lume para cociñar nas casas tradicionais e sobre a que adoita ir colocada unha cambota. O que é unha cambota? Claro. Non sei o que é unha cambota. Desculpa. Bueno, resolverémoslo. Claro, a chiminea para nós é todo, tanto o tubo polo que baixa Papá Noel e polo que sae o fume, é todo como esta imaxe. Cambota, peza inferior da chiminea de forma máis ou menos semellante á dunha campá situada sobre o fogar ou os fogóns da cociña para recoller o fume, o cheiro e os gases producidos pola combustión. Vaya, nova palabra no noso dicionario. Vale. Bueno, en fin, que temos tamén a palabra lareira, igual que en portugués, pero se cadra igual non lle chamamos o mesmo. Pero vaya, que temos a palabra igualmente. Imos ca seguinte. O misto. Como lle chamas ao misto, Marcia? É um fósforo. Fósforo? Eu acho que sim. Que é o desenho que está na imagem, não é? Sí, quando faz tic. É um fósforo. Anda. Dani, ti sabes portugués? Por curiosidade. Nada. Sei o que creo que moitas veces imos aprendendo as galegas e os galegos pola vida. Estou agora comezando a aproximarme moito á lingua por razóns obvias. Este mes comecei a incluir o portugués nas tarxetas de aprendizaxe que subo as historias, pero
teño unha persoa que está comezando a revisalas. Coñecín un brasileiro en Finlandia, estáme facendo ese favor, e tento incluir tanto portugués europeo como brasileiro. Pero bueno, estou comezando. Moi ben, sí señor. Tá bom. Cuanto máis, mellor. Claro. Imos continuar. O chisqueiro. Pronto, para nós é Márcia. só isqueiro. Como isqueiro? É só É no isqueiro. teatro. Tiras o x e é isqueiro. Escreve-se da mesma maneira e tudo. E como é o verbo chiscar, entón? Iscar? Ou non tedes ese verbo? Não usamos esse verbo. Usamos O sea, acender o isqueiro. chiscallei, non decides chiscallei. Chiscallei Non. para prender lume. O sea, non Non. prendades lume, pero quero decir, xa Sim, sim, entendedes. não. Dizemos acender o isqueiro. Pisca, como pisca? Pisca. Pisca é unha palabra en portugués. Os piscas. Mas isso é dos carros. Acende o isqueiro. Isso. Vaya, nunca oíra eu isqueiro. Ou então dizemos, dá-me lume. Imagina, eu fumo, tu fumas, eu não tenho isqueiro e peço-te, em vez de pedir o isqueiro, digo-te, dá-me lume. Dame lume, sí. Dame lume. Sim, pronto. Dame lume, ter lume, sí. E a sí, outra sí, pessoa, sí, se fumar, já sabe que é com o isqueiro. Sí. Vaya. Din por aquí dar lume é máis común no norte. Sim. E Belester quere queimar o chiringo. No, tranquilos, está tudo ben. Hoxe non hai a Belester. A ver, continuamos, máis palabras. Vale, collín este, pero non por libro, porque libro xa sei que se di igual, non, Márcia? É, livro, a diferença é que é com um V em vez de ser com um B. É com um V. Con Em vez de ser V. com o B. Sim. É o livro. Vale, pero que se di igual, vale. Eu collío por a seguinte imaxe, por a caneca. Como dicides igual. vos? Caneca. Caneca. Eu teño oído moito tamén, pero isto creo que é máis para cando sales de noite, así, un copo. Un copo? O copo é outra cousa, non? Sim, Tomar un copo. o copo uns é copos. onde vemos. Sim, mas é onde bebemos água, sumo, as bebidas. Pronto. Vale, a caneca, vale. normalmente, ou a chávena, se for, por exemplo, de café, nós temos a chávena, que é aquelas mais pequenininhas. Chávena? Como? Isto é uma caneca. Sim. Daí para o chá, para o leite. Pronto. Sim. E depois temos aquelas onde se toma café, que são aquelas pequenininhas. Sí. Para nós Como são o que chávenas. sería... Chávenas. Como en castelán un pocillo. Que non sei como se diría en galego. É como da palabra para té en brasileiro. É chá. Non é chá. Não, porque para chá nós usamos as grandes. Normalmente, as grandes ou se umas médiazinhas. Que nome é que vocês dão às pequeninas onde bebem café? O expresso. Pois nem idea. Sí, é que en galego non sei se hai unha palabra para iso. Nós Eu temos sei que en cunca. castelán que se diría o... Sí, cunca, caneca, pero non sei se para o máis pequeno hai algo en concreto, porque eu chamaríalle a eso chamaríalle cunca ou caneca. Xícara Sí. ou cunquiña. Vaya. Xícara na miña vida, nunca oín. Nin eu. En fin, pois está ben. Que máis? Vale, a ver, a de arriba. Novelo é como a história do livro. É novelo. Isso é novela. É com... Mais ou menos. Novela é da televisão, não é? Cara, é que eso iba a preguntar eu. Unha novela en Portugal é unha serie. Telenovela. Nosa. Unha telenovela, é unha serie. Não. Imagina. O sea, en Anatomia de Grey en ou Portugal Friends. decides novela. Sí. Para as telenovelas. No Brasil são telenovelas, penso eu, mas o chat já me vai ajudar. As novelas deixa eu ver como é que eu te explico. Vocês também têm. É aquelas que estão a seguir ao jornal. Sí. O que digo é que me chama a atención, bueno, Rodrigo traballa nunha novela en Portugal. Sí. Nós aquí traducímolo a que traballa nunha serie. Nós aquí dicimos serie, unha serie de televisión.
Não. Para nós, uma série de televisão é, por exemplo, as séries da Netflix, as séries da Fox, por exemplo, do AXN, as que vocês dobram, não é? As de fora, Isso para então, nós, o quê? sim. Não, nós também temos algumas séries portuguesas, mas que contam histórias por episódios pequeninos e imagina, aquilo dura só uma temporada. Ah, vale. Pois, pero chámame a atención É que isso, é tamén um romance. é un romance Pode não ser televisivo. romance, não é? É uma A história serie pode... que tem muitos episódios, pode demorar, imagina, um ano e dá O sea, segunda a sexta. o que sería o Pasión de Gavilanes aquí en España, eso é unha telenovela, o sea, unha novela portuguesa. Sim. Unha serie con moitos episodios no que hai amor. Eso é unha novela en Portugal. Sim. Vale. Normalmente as séries, é isso que também estavam a explicar no chat, as séries têm episódios, não é? E têm temporadas. E ou são renovadas ou não são renovadas. As novelas é uma história, tem um guião, não é? Do início ao fim, é uma história. E a narrativa acompanha sempre essa história, não é? E a evolução das personagens, os bons, os maus. Enquanto nas séries, normalmente, tu tens episódios, se for, por exemplo, séries criminais, que acontece naquele episódio, resolves o episódio e o assunto fica encerrado e no episódio seguinte já tens outra história qualquer, não é? Vale. En Portugal sí, pero moito menos que aquí. En novela Águila Roja en España. Vale. Dios, espera, vólveme destacar ese comentario de Xubi, de novela Águila Roja. Por favor, podemos apreciar esa foto de perfil, por favor, pero que cosa máis bonita. Pero, hola, necesito eso. Que bonito. Vale, ben, continuamos. O que íbamos. Non falamos de novelas, nin de telenovelas, nin de series. Eso era unha paréntese. Falamos do Dalá, que é un novelo. É um novelo igual. Se for de lã, não é? De tecido, é um novelo. Sí, de lá. Trocas o B pelo V. Vale. Pronto. Eso é tamén algo moi complicado. Escribir en portugués, que non sei se se escribe con B ou con V. Novelo é novelo. Vale. A de baixo, a segunda imaxe é uma vela. Vela. Non decides nada de Candea, relacionado con Candea, nin nada así. Por lo menos tú, non che soa. Não. Eu já ouvi a palavra, mas o comum é uma vela. Vale. A min dixeronme, non sei se no Brasil, en algunhas partes din candeia, ou candela é anticuado, é antigo, candela, como en castelán. Non sei se é verdade. Sí, soname, alguén dixo por aí, há quen usa candeia, sobre todo no norte, ves? Mas mais os antigos, por exemplo, os avós, as pessoas mais das aldeias, porque o comum é ser uma vela. Seja daquelas para aromatizar a casa, seja daquelas, por exemplo, para acender no santuário, se for em Santiago ou em Fátima, no nosso caso, não é? É uma vela. Vale. Din tamén por aquí, no sul do Brasil sempre ouvi vela. Bueno, pois dependerá. Cando teñamos os fofiños tamén lles preguntaremos en que zonas ou de que depende, que se diga de unha maneira ou de outra. Imos continuar con máis palabras. Creo que esta é a última que collín. Buxaina. Calma, tenho que pensar. Xa fará moito que non ves unha, non? Sim. Que engraçado. É um peão para nós. Sí. En galego tamén se di así. Non, peón. Sí. Bueno, com I. No nosso carro é com I. Peão. Aí está outra vez a foto bonita. Pois creo que en galego pode ser buxaina ou peón tamén. Creo que valen as dúas, así que aí tamén coincidimos. Que engraçado, é tão diferente. Sí, a verdade é que sí. A mí é que gustame máis buxaina, moitas veces elixo a que máis me gusta. Bueno, está ben dar máis opcións, así tamén podes coñecer palabras diferentes. Porque si van ser todas parecidas co portugués ou co castelán ou co sea, pois tampouco ten gracia. Creo que non hai máis palabras, a ver? Non, xa está. Así que vou quitar isto de aquí. Vale, listo. Vale. Pois nada, que che iba a dicir eu a ti, Dani? Como é o traballo
previo a todas estas publicacións? Contanos un pouco como é a dinámica. Bueno, creo que a miña experiencia de aprendendo inglés o italiano e agora nestes últimos tempos o finés marcoume bastante. En determinado momento cheguei a ter unha estrutura clara do que debería ser o linear do que ven sendo o primeiro e o segundo ano de estudar unha lingua. Que é o que tes que saber? Tes que saber empregar o verbo ser, o verbo estar, tes que formar un vocabulario sobre as comidas, tes que aprender a moverte, a preguntar que tal. E moitas veces únicamente saberás dicir, pois estou ben. Pero é pouquiño a pouco, non? Entón, sigo moito os índices das linguas que aprendín. Estou tentando ser un pouquiño máis espontáneo. Por exemplo, no futuro dicir, pois quero facer unha publicación sobre os instrumentos musicais, que quero facela dende fai tempo. Pero moitas veces son moi rígido e digo, non, vou facer ista porque é inverno e vou publicar sobre inverno ou roupa de inverno ou vou facer unha sobre a chimenea. E moitas veces é o meu propio contexto que me condiciona para facer unha publicación. Eu non pensaba facer unha publicación sobre xoguetes o mes pasado, pero dixen, quero levar esta mensaxe de que os xoguetes non teñen xénero e vou facer unha sobre xoguetes e vou dicir o que penso. E iso tamén me condiciona ao final do día. Claro, pois está moi ben, a verdad? Ao final hai que tamén ir un pouco... O sea, está ben que tiñas temas pensados, pero pois iso, agora de repente estamos en inverno, está nevando, pois de repente colles e explicas o que é unha zorra, por exemplo. Pois xa sí, bueno, estaría. que fuches ti quen popularizou a palabra, por outra banda. Bueno, antes de min xa houbera algún outro momento así viral ca palabra fai tempo, pero... Sí, Bueno, pero... Eu coñecina por ti, así que... Sí, no, moita xente coñeceu na raíz do famoso TikTok, pero sei dun vídeo bastante anterior da TVG, de fai moitos anos, que tamén pasara con esa palabra. Sí, Vale, claro. Claro, que eu antes, Marcia, conteiche que o teu trinó, ou non sei como dicías, Sim, era zorra en galego. Vale, o que non che expliquei foi a polémica, a verdade, non che expliquei o importante do asunto. A ver, zorra é ese obxecto pa neve en galego, pero zorra en castelán, sabes que aquí convivimos moito co castelán, zorra é un animal, que é unha raposa, un raposo. E, como podes imaginar, como todas as linguas, ás veces os animais teñen outro significado que pode ser despectivo, pode ser un insulto neste caso a unha muller. Entonces, claro, cando eu fixen un TikTok sobre a palabra zorra, a xente alucinou porque en vez de pensar na neve e no trineo, estaba pensando no significado pexorativo da palabra en castelán. E aí estuvo toda a polémica e de aí é que se viralizara, claro. Pero bueno, é unha forma de aprender. Así nunca vais se olvida, Estava a tentar pensar em nomes de animais em português, que também dá para 2 sentidos. Pronto, já me consegui lembrar de um. Por exemplo? Vaca. Bueno, sí, claro. Também é pejorativo para uma mulher. Cabra, sim. sim. Cabra. Os peitos da cabritinha. Isso é do Kim Barreiros. Nós aquí somos moi fans do Kim Barreiros, así que se tes algún contacto con ele, fainolo saber, Marcia. Vou apontar, isso é fácil. É fácil. Por favor, mira, se me traes este directo a Kim Barreiros, fago un altar. Por favor. Vou tentar, então. Ai. Oxalá, Marcia, oxalá. Ai. Bueno, en fin. Continuamos. Pois nada, se non... Bueno, animar ao chat, xa estuvamos vendo o seu Instagram, pero bueno, animar que tedes aí o seu arroba da conta de Dani, @Galician4Beginners, así que, bueno, creo que sempre é interesante, ainda que sexades galego, sempre é interesante seguir este tipo de contas, e se non sodes daqui, pois ainda moito máis. Nada máis, Dani, que moita sorte ca conta e moitos parabéns tamén,
por o que comezaches e que che vaya super ben e que nós o vexamos. Tamén moitas grazas por compartir a túa historia e que, unha vez máis, digo que sirva de motivación para xente neofalante como a ti. Moitas grazas. Non quería marchar sen primeiro dar as grazas a miña irmán, que o fai porque me quere e porque lle importa tamén, e revisa todas as miñas traducións ao inglés que fago, que para algo controla moito máis que a min no inglés. E nada, moitas grazas a vos por convidarme. Paseino moi ben. Bueno, grazas a ti, de verdade, foi un placer. Moitísimas grazas, Dani. Xa nos veremos. Un beixiño grande. Un bico. Obrigada. Chao, Boa chao. sorte. Bueno, que tú viches que 2 convidados trouxemos hoxe, Espectaculares. Marcia. Unha maravilla. Vale, ben, punto de inflexión. Ímonos despedir aquí da Galega 2 porque neste programa de hoxe do apuntamento lusófono temos que acurtar a emisión, entón nós continuamos no Twitch, pero que 2 vémonos no próximo episodio, vale? Un beixiño grande. Beijinho. Ata logo! Vale, agora sí, continuamos. É que había que deixar aí un espacio para que corten eles. Pois nada, todo sigue normal aquí no Twitch, porque aquí naide nos di nada, agás o señor Cerzo Vega. Así que quedámonos pendente unha cousa, Marcia, un xogo. Sim. Xogo das palabras. Acho que vai ser muito interessante para mim. A semana pasada pasáchelo ben con ese xogo. Ai, como era? Como era a palabra da semana pasada? A cisterna, como era? Autoclismo. O autoclismo. Ai, mima. A ver que palabra é esta semana. Imos entón co xogo. Vale, empezo eu. Começas tu. Vale, tens que adiviñar que é un bocoi. Entón, faime preguntas e eu É um nome, é um verbo? É un substantivo, é un nome. É um nome. E é o nome de um objeto? Dun obxecto. Coisa. E que tipo de objeto? Onde é que eu encontro esse objeto? Pois, a ver, pode habelo nunha casa, pero non en todas. Nalgúnas casas pode estar. E se non, pois, nalgún sitio tipo fábrica ou tipo restaurante de grandes dimensións. Mas na cozinha? Onde é isto? Non... A ver, isso serve para fazer o quê? Tem água? É como o também puxa... Non é un autoclismo, non é. Mira, vouche explicar unha cousa, ou nunha taberna, efectivamente. Vouche explicar unha cousa sobre esta palabra. Esta palabra pode ter doble significado, o sea, tú búscala e significa o que eu che estou explicando, non? Que é un obxecto. Pero, para min, tamén pode ser un adxetivo. É dicir, eu podo dicir que unha persona é como un bocoi. Entón, vamos ir ao sentido literal de obxecto e despois explícoche por que unha persoa pode ser como un bocoi, vale? Ok. E o bocoi faz o quê? Serve para quê? Pois serve para agardar algo. Agarrar algo. E há numa bodega, numa taberna. Sí, pensan sobre todo relacionado con iso. É uma tenaz? Não. Daquele pôr na salada? Não. Para agarrar qualquer coisa? Não. Não me parece. Non é para agarrar, é para guardar. Isso é o quê? Desculpa. Guardar, como se diga? Guardar. Sí, guarda. É um tupperware? Um tupperware? Não sei. Aquela caixinha de plástico, aquelas caixinhas de plástico onde se guardam os restos de comida. Não. É unha cousa máis ben grande. É que dentro dela... Um armário? Non. Pensa nunha taberna.
Que podes tomar nunha taberna? Ou que pode haber nunha bodega? Cerveja, vinho. Viño. É uma pipa? Aquelas coisas de madeira onde se guarda o vinho? Que às vezes até serve de mesa? Non sei como diredes en portugués, pero vas moi ben encamiñada porque é algo máis grande que a pipa. Que a pipa en galego, non sei en portugués como se di. Pero vamos, que por aí andan os tiros, porque a ver, vamos desvelar. Xeito grande de madeira para guardar líquidos. Sí, eso é. Un recipiente de madeira, un barril grande. Pronto, um barril grande. Pronto. É que era difícil de acertar porque, de feito, buscando no dicionario aparece en referencia a barril ou a pipa que non é o mesmo porque é máis grande que un barril. Ok. Xa é ainda moito máis grande. É muito maior. E agora explícoche por que digo que unha persoa pode ser como un bocoi. Pois precisamente, unha persoa grande pois é como un bocoi. De feito, eu solo uso a palabra barril ou bueno, cualquera dos sinónimos, non? Pero bocoi uso eu como adxetivo, en plan, Dios, esta persoa é como un bocoi, sabes? Já percebi. Xa bocou no Brasil é un paspallo. Un paspallo que é un paspán? É um parvo. Un parvo. Sim. Vale. Pois aí está. Sim. Aí estaba o bocoi. Ben, moi ben, Marcia, acertache. Agora imos que a túa, a ver. Dar boleia. E então, pode ser de duas formas diferentes. É um verbo e um nome. Vale, dar boleia é Imagina. o verbo, boleia pode ser o nome. Sim, o substantivo. Imagina, no Brasil, porque assim o chat pode-me ajudar, mas sem dizerem o que é que significa, eles no Brasil dizem dar carona. A acentuação não é esta, não é? É carona. Dar carona. Ou seja, imagina, eu estou a trabalhar e tenho o meu carro muito longe e então peço a alguém que me dê boleia até ao meu carro. Ou então, imagina, eu estou de férias. Sim. Estou de férias e não quero gastar dinheiro no autocarro, no comboio, e então vou para a beira da estrada e fico à espera. Faço assim um sinalzinho. Fazer autostop. É isso. Bueno, levar alguén. Ole! Que ben! Dar boleia. E boleia en si que é? É o conjunto todo. Boleia em si é levarmos alguém de forma gratuita. Eu posso dar boleia a ti, posso dar boleia a qualquer pessoa, mas sem que a pessoa tenha que me pagar por eu lhe ter dado a boleia. E o engraçado é que em brasileiro é carona. Carona. Exemplos de frases com boleia. A ver. Pronto, imagina. Quero ir do Porto ao Algarve. E vou perguntar para um carro na estrada e eu pergunto: boa tarde, será que me pode dar boleia até ao Algarve? Vai para o Algarve? Ou como eu estava a dar o exemplo do trabalho, imagina, eu tenho um colega que se chama Rui, tenho o meu carro muito longe e está a chover muito. E eu digo-lhe: oh, Rui, não podes dar uma boleiazinha até ao meu carro para eu não ir à chuva? É uma pergunta. Dime, acaba, é a hora de te perguntar. Não, diz-me. Claro, nós podemos levar alguén, eu podo levar alguén ao traballo porque vivimos cerca e levo comigo alguén ou levalo a casa, pero, por exemplo, cando monto nun taxi, a pregunta que fago é: podesme levar a... Mas aí já não é uma boleia porque tu vais pagar. Claro, entón como diferencio eu se vou pagar ou non? O sea, dar boleia é solo cando vas gratis. Vas de balde. Sim. Vale. Se for um táxi já não vais de boleia. Já vais a pagar o serviço, não é? Vais apanhar o táxi, apanhar o metro. Claro. A boleia implica... Diz. É que a diferencia é que en galego non hai unha expresión para referirse a levar alguén de balde. Porque tanto podes pedirme a min como amiga que te leve a algún sitio e non che vou cobrar, como pedirlle a un taxista que te leve a algún sitio e sí que che vai cobrar.
Entón non Non, hai em unha Portugal- palabra como vós específica. Sim, em Portugal nós separamos. E eu penso que no Brasil também. É isso, acho que tenho estado aqui no chat a dizer que a carona Pois é está ben gratuita. iso. Está ben, porque así xa aclaras que é gratis. Ou pagas ou não pagas. Claro, hai que ser diretos nesta vida. Imagina, eu não sei se vocês veem isso na Galiza. Nós aqui em Portugal, e cada vez se vê mais, principalmente no verão, pessoas na estrada, principalmente nas estradas nacionais, Sim, a autoestrada é que proibida, están né? así. Assim, e com um cartazinho a dizer o sítio para onde querem ir. Se querem ir para Lisboa, Claro. se querem ir para o Algarve, para Portimão, para o sítio do Algarve, não é? Cada vez se vê mais esse fenómeno. E pessoal, também há muitos portugueses que cada vez fazem mais isso quando vão para o estrangeiro, não é? Sí, sí, Poupas sí, sí, dinheiro sí, e consegues Sí. movimentar-te para outros sítios. sí. Sí. A ver, nós, para a xente que está aí, pois en cualquera sitio e pasas por o coche, co coche e ves un cartel, sabes que che está pedindo que o leves sin cobrarlle nada. Pero en cualquer outro caso non hai unha palabra específica como para intuir Non. que vai ser gratuito. Se eu der pero- boleia a alguém, esse eu não tenho nenhum nome. Eu vou dar a boleia à pessoa. Dar boleia. Mas não há nenhum nome Boa. para mim. Pois, xúroche que se escoito isto, así de primeiras, ou se o vexo escrito, nunca acertaría o que significa. Porque nunca o escoitei. É dicir, non me sonaba de nada. Que forte. De feito, pensaba que é que tiña é que ver mesmo con diferente. algo de bolas ou algo, dar bola. E não tem nada a ver. Non sei. Acho que o português é muito Sim, engraçado sim. também por causa disso, porque nós temos muitas palavras, como a questão do autocolismo, não é um fenómeno extremo da natureza que vai provocar um tsunami Já. ou... Não, nós temos muitas palavras, se olhares para elas à primeira vista, vais ter outro significado totalmente diferente daquilo que a palavra realmente significa. Sí. Na realidade estou a gozar. Boleiro é como os cavalos. É, porque não há nenhum nome para quem dá boleia. Os Não que há... fan... Non hai un nome para os que fan... Para os que... O sea, o que levam fai... Sí, non hai. Sim, não. É para o que pide que o leve, tampouco hai Sim, se não. nome. Non. Hai o verbo e xa está. E con É só isso, sim. É só a expressão e ou levas ou não levas, não é? Vale. Moi ben. Pois xa estaría. Pois perfecto. Uns poden boleia, Exato, peden isso boleia mesmo. e Sim, outros dan boleia. isso mesmo. Eu pido-che boleia e tu dasma. E eu dou-te... Buah. Exato. Que cousa máis rara. Que cousa. Pois se dis isto en Galicia non van entender nada. Xa cho digo. Pronto, não vou pedir boleia na Galiza, senão fica piada, não é? Efectivamente. Decía aquí o Diogo, stop igual a se tes ollos para. Sí, efectivamente. Algo así. Moi ben, pois nada, pois a semana que ven traemos novas palabras porque este xogo sempre está moi simpático, a verdad. Imos ver porque temos menos de 20 minutos para anunciar como vai ser a forma de participar no concurso dos fofiños, así que Brasil está máis atentos que nunca porque é o vosso momento e molo desvelar en nada. Pero antes faltan unhas cousiñas. Unha delas é que vou amosar en exclusiva, algunhas imaxes de como foi a grabación do videoclip que presentaremos pronto, do concurso de unha canción para Esther, e outra é que teño aquí anotado que tú me vas a explicar a min algo, Marcia. É verdade. Pero non sei nada máis, así que son todo oídos para ti. Vou-te explicar o que é que significa mesoclise. A ver, sorpréndeme. Mesoclise, a ver. Sim, tem a ver dos com a creadores gramática. de autoclismo e Mesoclise. Tem a ver com gramática, com a sintaxe gramatical, né? Com a construção da frase, da conjugação dos verbos. Só pode ser usado ou no tempo condicional ou no futuro, do indicativo. E não é uma coisa que os portugueses usem todos os dias. Vamos esperar pelo grafismo. Exato. Não é uma coisa que os portugueses usem todos os dias. Aliás, se perguntares na rua à maior parte dos portugueses o que é uma mesoclise, eles não te vão saber responder. Mesmo as crianças não te vão saber o que é, porque
Primeiro porque é muito específico para, por exemplo, quando queremos ser... Não sei se vocês têm a palavra cerimoniais. Quando queremos fazer cerimónia, estamos a falar uma Cerimónia. frase e queremos que a frase seja muito mais formal. A mesoclise é muito usado também na literatura. E o que é que significa, então? É ter um pronome no meio do verbo. Imagina ter um te no meio do verbo, um lhe no meio de um verbo. Portanto, a mesoclise é ter um pronome no meio da conjugação do verbo. Vale, a ver, e aí... Vamos ver exemplos. Sí. Eu, em português, digo realizar-se-á uma conferência sobre o assunto. E o se é o pronome que se coloca no meio da conjugação do verbo. Mas imagina, a forma mais fácil de dizer isto, e se vieres a Portugal e fores a uma conferência, o que as pessoas vão dizer é vou realizar uma conferência ou vão realizar uma conferência. Não se usa, não se usa assim tanto como isso. É dicir, tu non Usa-se falas así. Não. Quase ninguém fala assim. Entón, esta frase, realizarse a unha conferencia, tú dirías, vai realizar-se unha conferencia sobre o assunto. Sim. E vocês dizem realizarase unha conferencia ou vai realizarse unha conferencia sobre o assunto. Pero axuda, claro, porque o verbo sería realizará. Sim. De repente metes aí entre guións o se. O pronome. E vai así, escrito tal cual. Isso é correcto. Sim, tal e qual. Realizar-se-á. Ou, por exemplo, desenhar-te-ei, que é o mesmo que vou desenhar-te, não é? Mas na conjugação com a mesoclise fica desenhar-te-ei. Exato, o hífen, que é o que separa. Ou depois tens a frase abaixo, por exemplo, ajudar-nos-ia. E aí já temos a terceira pessoa do plural, não é? O nos. Ajudar-nos-ia se falasse baixo. E vocês já juntam tudo. Que cousa máis rara. Aliás, se vires, vocês põem o pronome no final da conjugação do verbo. Nós claro, meio, porque é? vos nunca o escribiríades ou diríades como está escrito aí en galego. Axudaríanos. Vos nunca... Non. Que cousa. Axudar-nos-ia. Se falase... Pero é que iso é como moi largo todo. Sim. Ajudar, e é muito formal. Ia se falase baixo. Que imagina, cousa. se estivéssemos numa conversa de café, eu nunca utilizaria esta conjugação, nem a mesoclise. Porque é muito formal. Claro. Não é? E normalmente se uma conversa notícias... mais informal, eu até digo, olha, ajudavas-me Esther... Sim. Notícias tão pouco, sim. É demasiado formal. Vale, agora teño que saber eu como se... Sim. Como se dice... Pois conta, podes esperar hasta mañá, porque non vai salir. A ver. Ouve, Esther, é fácil. É fácil. Lembra-te que vocês põem o pronome no final da conjugação do verbo e nós pomos no meio. Portanto, tens que tentar inverter a ordem, sendo que em Portugal nós não temos os dois L's, não é? Creo que xa sei. Pero claro, queda raro, porque sería dir, lle, ei. Isso. É sim! Pero como é isso? Vocês põem o... E nós não temos os dois L's, temos o LH, não é? Que faz o lhe. O vosso lhe, não é? Dir-lhe, ei. Isso. É como dirias tu, sem ser assim? Olha, depende, imagina, se eu estivesse a falar com uma pessoa formal, dizia, vou dizer-lhe isso. Fuá. Dir-lhe, ei, isso. Que parece quase que nunca... estamos... Sim. Eu quase nunca uso a mesoclise. É que é super raro. Acho que meus amigos... Sim, acho que meus amigos... Estou curiosa para perceber no chat se no Brasil usam ou não a mesoclise também. Até porque eu acho que eles usam mais o condicional do que nós, em Portugal. Portanto, vou ficar atento ao chat. Bueno, a ver o que dice o chat, e se non, xa temos moitas cousas que preguntarlle aos fofiños que nos van visitar nas próximas semanas. Sí. Así que xa está.
A ver, contaríache a verdade. Vale. Esta é difícil para mim. Primeiro, preciso que me expliques o vosso che. Nós não temos o che. O noso já che é Sim, o vosso che. te. É dicir, Ok. o digo-cho eu, o programa digo-cho eu, é em português Digo-te eu. eu. Digo Pronto. eu. Então vais ter que fazer, Cambiar o che. que cambiar o che, não é? E voltar a fazer o que fizeste há bocadinho. Trocar a ordem. O pronome tem que estar no meio e não no fim. Vale. Contar-te-ia. Isso. Contar-te-ia a verdade. É verdade. É que é unha cousa super extraña. Contar-te-ia. Dir... Como era a anterior? Xa me acordo. Dir-lhe-ei. Dir... Como? Dir-lhe Dir-lhe... ei. Dirlle ei. Contar-te-ia. Parece que estamos falando en, non sei, noutro idioma. No século passado. E amareite ata a fin dos meus días. Oh, que bonito. Vale. Amar-te-ei. Ata a fin dos meus días. Xa o Mas, por pillei, exemplo, xa está. se eu estivesse a falar com o meu namorado, eu nunca lhe dizia isso. E iria sempre dizer-te, vou amar-te até ao fim dos meus dias. E nunca amar-te-ei. É muito Romeu e Julieta. Amar-te-ei é muito Romeu e Julieta. Claro, a non ser que lle fagas muito así un literário. poema destes... Sim. É como Olda Fonsagrada, sí. Nada, que aquí, xusto no digo eu, fomos a gravar a unha escola da Fonsagrada, na que teñen unha forma diferente. Bueno, en toda Galicia temos formas diferentes de falar o galego e todas están correctas. Xusto coñecemos unha moi diferente no último episodio que fomos gravar a unha escola, e entón recórdanos a esta forma de falar en portugués. É como sona bastante extraño todo. Pero bueno, está ben aprender así cousas novas sempre. Moi ben. Pois vou intentar usar un día. Vou a Portugal e falo así, que che parece? Combinado. Moi ben. Vale, pois, xa só nos queda ensinarche unhas imaxes do videoclip e logo xa así que os últimos minutos son para explicar aos fofiños e fofiñas como teñen que facer para concursar. Entón, espérate que teño por aquí as fotos. Vale. Vou no compartir. Ai, como é? Vale. Aquí está. Bien. Vale. Vou poñer 4 imaxes. A semana pasada, bueno, como che comentaba Marcia, pero para quen non o saiba, no digo-cho eu temos en marcha 2 concursos, un con escolas, con estudantes, facemos vídeos cos alumnos, un capítulo sobre o digo-cho eu, son finalistas que optarán a un premio. E logo outro é un concurso de cancións para Esther. E xa gravamos e xa publicamos, está disponible en calquera das nosas plataformas e redes a canción Digocho eu, dos King Kids. E agora, próximamente, lanzaremos a segunda canción dos nosos finalistas de unha canción para Esther, que neste caso é Rome. E fomos gravar con el este sábado, e fomos a Noia, sí, o sábado, que había un temporal que flipades, pois en Noia non había tanto temporal, non saímos voando e conseguimos gravar imaxes moi chulas por todo Noia, que por certo Noia é precioso, a zona bella. E aí temos a Rome todo intenso cantando a súa canción, e aí estamos nós tamén pois nunha escena do videoclip, claro que sí. E imos ver, e agora a imaxe que imos ver dame moita vergonza porque son eu intensísima, pero, bueno, é que o videoclip hai diso, así que imos alá. Aí está Esther intensa. Nunca me vistes, nin nunca me volveredes ver con esa cara, porque a mí non me gusta estar triste na vida, entón, solo por aí esa cara, Esther me soquinse, solo por aí esa cara cando volva a pasar algo para que salga Evil Esther. Mas que intensa parece nena da curva. No, de verdade, estaba super intensa. Non me fagades bullying, que eu pasei non moi ben facendo de intensita. Así que
Cara de mesoclise. Que non teño cara de mesoclise. Bueno, en fin, o que sí que facía era un frío que podes flipar. Pero nada, que o pasamos moi ben. Percorrimos toda a zona bella de Noia, fomos tamén, bueno, por unhas casiñas moi chulas ao lado do río e todo super ben. Aí estamos, parece que estamos vindo de facer pis, de facer xixi detrás desa caseta, pero non, pillamos de gravar. E nada, hasta aquí podemos ensinar porque o videoclip oficialmente vaise estrenar, se todo vai ben, a semana que ven. Así que xa poderedes tanto escoitar a canción en exclusiva como ver o videoclip. Espero que vos guste tanto como nos gustou a nós facer todo este proceso. E xa estaría. Así que, nada, vou deixar de compartir isto. Bien. Facendo unha conta de atrás e mostramos como se pode participar no concurso dos fofiños. Vale, pois, a ver, facemos a conta atrás xuntas. Desde, tú dices un número e eu digo outro. Eu digo Sí, en galego e tú en portugués. Veña, empeza tú no 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... 1... A forma de participar no concurso dos fofiños xa está habilitada, xa tedes aquí, só tedes que buscar crtvg.gal/fofiños e aí veredes unha forma moi sinxela para apuntarvos. Recordo, si as únicas condicións son sorprendernos, claro que sí, e nada máis, que tedes que ser do Brasil e ser fofiños, non hai máis. Así que metedevos aí, está Europe Start Voting Now. Vamos! Quero ver como ferve isto. Iso que é super sinxelo o que tedes que cubrir, non ten ningunha ciencia. Pronto teredes novidades. Corred, estades me poñendo nerviosa no chat porque estades moi nerviosos agora todos de repente. Tedes tempo para inscribirvos, pero xa vos adiantamos que, se todo vai como esperamos, xa a próxima semana coñeceremos algúns dos fofiños. Como vos explicáramos anteriormente, o concurso vai ser traer a este directo de Twitch a un par de persoas de cada vez e entre Marcia, entre vos, o chat, entre eu, imos escoller cal é o fofiño máis fofiño ou máis fofiña. Entón, pois, imos falar tranquilamente, non vai ser ningún exame nin nada, simplemente imos ver, pois, con quen conxeniamos mellor. E vai haber fases, vai haber unhas fases, e despois haberá semifinais, final, e a persoa gañadora gaña unha viaxe a Galicia e irá a cear comigo por aquí, por Santiago de Compostela. Non vos desanimedes se quedades descalificados porque é moi probable que volvamos contactar con vos con algún momento, se faga algunha repesca ou cualquier tipo de cousa desta. Así que, de verdade, animo-vos a que vos inscribades. Teño moitas ganas de ter por aquí a unha pata do Brasil tamén, porque a pata de Portugal xa temos controladísima. Entón, pois todas estas dúbidas que nos foron xurdindo sobre o vocabulario e sobre cultura e sobre todos estes temas que saíron hoxe en cuanto a Brasil, pois tamén os solucionaremos nestes directos. Así que non me queda nada máis que iso, animarvos a que vos presentedes, que sei que, de verdade, xa vos lo dicía no último directo, sei que sodes moitísimos os que nos comezastes a seguir, sobre todo en TikTok e Instagram. No meu Instagram tamén, o sea, vexo tamén unha comunidade bastante grande de xente do Brasil, así que, bueno, eu, personalmente, estou moi agradecida. Todo o equipo do Digo Show está maravillado con todo isto. E nada, a conquistar o mundo inteiro, Marcia, non queda outra. Sim, é verdade. E acho que vamos ter muitos fofinhos. Sí, e fofinhas. Acho que vai ser difícil. Vai ser difícil, Estou a com mí sí que...
A min faime ilusión, pero ao mesmo tempo ter que escoller a min pareceme un papel difícil. Pero eu creo Mas que o todos máis juntos. interesante... Sí, todos xuntos. E aquí desempata o chat, xa está. Vamos darlle o Muito maior traballo. voto ao chat e xa está. Pero bueno, que eu creo que ao final o máis interesante, a ver, claro, a persoa que gañe, pois gaña a viaxe, non? Pero creo que o máis interesante disto é poder coñecernos así todos e poder falar e todo iso. Logo, bueno, pois a viaxe tamén estará moi ben. Que nos dicía aquí Vilosada, Esther, nova xurado do Festival da Canção, por favor. A ver, despois disto xa teño que ir ao Festival da Canção. Teño que empezar tamén a conquistar máis ámbitos de Portugal e de Brasil. Pois aí tedes, tomade nota, podedes estar vos inscribindo xa, porque, o sea, desde o momento no que vos lo mostramos xa é oficial e xa é legal que vos anotedes, así que aí queda e xa teredes noticias nosas moi pronto. Así que nada, Marcia, aí estaremos coñecendo os fofiños e fofiñas a próxima semana. Sim, acho que vamos ter muitas inscrições. Sí, bueno, a ver. Eu espero que sí. Espero que a xente se anote, porque aparte a xente do Brasil comentábanos moito nas redes, así que quero velos agora, a ver onde están. Pois nada, ata aquí moita fruta, di aí un, efectivamente, moita fruta. Ata aquí o Abundamente Lusófono de hoxe. Eu pasei super ben hoxe, sobre todo polos convidados, que foron unha maravilla. Espetacular, foi muito bom. O xogo tamén me gustou moito, sempre me traz palabras super extrañas, Marcia, así que vamos manter esta sección de xogar as palabras porque me gusta moito. Eu também acho que sim, é sempre tão interessante. Pois sí. Acho que para toda a gente, até porque ainda por cima agora, com os brasileiros e com o resto das pessoas que nos acompanham, não é? Todas as línguas têm o mesmo significado, mas palavras tão diferentes, acho que vai ser muito bom para todos. Pois sí, pois claro que sí. Así que nada... Já vou procurar um bocói amanhã. Amanhã vou ter que ir encontrar uma caverna para procurar um bocói. Como era fazer autostop? Dar volea. Toma! É difícil. Dar volea. Ben, o voleia. Boleia, isso. Boleia, ben. Boleia. Témolo. Xa podo dar boleia en Portugal. Boa! Pois nada, Marcia, un prazer. Obrigada. Unha vez máis. Moitas grazas por estar aquí. Igualmente. Grazas, chat, por suposto, sempre tan atentos vos. Quero vos moito. Ai, Dios, que vos como. Xente daqui dúas, bueno, agora xa non nos están vendo, pero nada, que tamén que sempre un prazer estar por aí. A semana que ven volvemos cos fofiños, así que apuntaivos. Volvemos con máis xogos e con máis convidados. Un beixo moi grande, galusos e galusas. Beijinhos, até para a semana. Hasta a semana que ven. Chao. Tchau!